A primeira edición da Berberechiña Fest encherá a noia de cor o vindeiro sábado 13 de xuño. A programación desta festa pola diversidade arrancará pasadas ás 11 da mañá coa lectura do manifesto a cargo de Jerry Noia, seguida da Festa da Tortilla e sesión vermú. Pola tarde habrá actividades como un maribingo, obradoiros de foliada, tamén actividades para nenos e nenas e un obradoiro de baile tamén tradicional. E pois pola noite, sobre as 8 da tarde, máis ou menos, volverá a Jerry outra vez a tocar. Temos dous grupos que son moi coñecidos a nivel galego, que son Jairen e Monte da Pena. Esta xornada enmárcase nunha programación máis ampla na que o Concello colabora con outras entidades e centros educativos para reivindicar a diversidade sexual durante todo o ano. Esta festa só é un principio de outras cousas que se van facer, porque tamén vamos a facer unha obra de teatro o día 14 relacionada coa sensibilidade LGTBI+. Tamén hai unha exposición no casino, outras charlas que temos previstas nos institutos, en fin, unha serie. Tamén van a colaborar o club de lectura e a biblioteca con lecturas relacionadas, e hai un programa un pouco que fora da festa en si mesma que pretende que isto non sexa só un día, que teña continuidade e que este presente nas nosas vidas para normalizar esta situación. Ademais do seu carácter reivindicativo, a Berberechiña Fest terá tamén unha componente social, posto que os fondos recadados na Festa da Tortilla serán destinados á Cruz Vermella.